Eu agora preguntábame por que me gustan tanto estes sitios. E eu me estaba respondendo a mí mismo e decía, hombre, que doado é ser feliz. Que doado é ser feliz. Nestes sitios, o sonido do aire, o sonido da auga do río, os paxaros, isto. Ser feliz é fácil, moi fácil. Ao menos para min, non sei, a outros igual queren coches máis caros. Eu coa miña cámara de fotos, que xa é bastante unha versión bastante antigua, unhas galletas sin azúcar, porque a unhas edades xa non, o médico non che xa comer azúcares ni nada deso. Pois, feliz. E o outro día, alguén me deixaba un comentario, é que non se pode contar destes sitios porque logo ven moita xente. Eu, a verdade, nunca topa nadie. A veces digo eu, isto hai que botarlle valor cando ves sola. Ahora non, porque teño aquí a miña amiga Mari Carmen, que é a que anda coa cámara. Pero se non ve nadie a estes sitios, a xente quere centros comerciales, quere conciertos, música desta de ruido, verbenas, a natureza, non lle importa a nadie, hombre, que nunca hai nadie. Normalmente, sobre todo cando son sitios que hai que andar moito, a xente non vai, porque teñen medo, que si un lobo asesino, que si un non sei que si un non sei canto, non aparece. Entonces, non hai. Non hai. Compartía estas preguntas que me estaba facendo con vos. Gracias, tiro para lá.